somos os nenos e nenas de Sastre Infantil e imos falar de Maruja Mayo. Empezaremos por un poema feito por nos, titulado Maruja Mayo, libre e genial. Nunha vila de Galicia, fai xa un montón de anos, naceu unha gran pintora chamada Maruja Mayo. Viaxou por moitos sitios, estudou un mogollón na Escola de Belas Artes e fixo cadros un montón. Era libre como o vento e miraba como o sol. Para quen a coñecía non tiña sombreiro, non. A nos gustanos pintar e fixemos moitos cadros. Este ano inspirounos a señar Maruja Mayo. Ahora imos a falar da súa vida e da súa obra. Maruja Mayo foi un artista que naceu en Viveiro, na provincia de Lugo, o 5 de xaneiro do ano 1902 e morreu en Madrid o 6 de febreiro do ano 1990. Foi unha pintora, surrealista, escritora e señalora de libros. O seu nome verdadeiro era Ana María Gómez González, pero cando foi maior preferiu chamarse Maruja Mayo, porque Mayo era o segundo apelido do seu pai. Era a cuarta de 12 irmáns. Cando era nena vivía en Corcudón e despois a súa familia trasladouse ás Asturias e ali empezou a estudar na Escola de Artes e Oficios. No ano 1922 marchou a Madrid e aí estudou na Real Academia de Belas Artes de San Fernando e aí relacionouse con varios artistas da xeración do 27, como Salvador Dalí, Federico García Lorca, Rafael Alberti e outros. Formará parte do grupo de mulleres do 27 coñecido como Las Sin Sombrero. Traballou para moita publicación literaria, como La Gaceta Literaria, La Monarca Literaria ou La Revista de Occidente. Tamén fixo portadas de varios libros. Durante a Guerra Civil marchou de España. Hai algunhas cidades e pobos que teñen ruas co seu nome, como Corcubión, Madrid, Almería, Estepona e unha pasaxe da cidade de Melilla. Din que era enérxica, brilante, libre e genial, que asombrou e escandalizou a sociedade do seu tempo pola calidade da súa obra. O poeta Miguel Hernández escribiu un libro de poemas titulado Vai conocer. Maruja Mayo pintou moitos cadros e entre eles Racimo Cocole, trazado. Hacía humano, cabeza de mujer. No, Aira, cabeza de mujer, la verbena. Sorpresa de 5. La abuela. Nós fixemos unha exposición con algúns dos cadros, utilizando distintas técnicas. Imos un pasillo e volvemos trapos. Os pasillo mostramos. Que tú vas aquí? Sí, espera que se van sentar eles.